O Executivo ribeirense celebrará mañá ás 8 un pleno extraordinario no que está previsto desestimar o recurso presentado pola empresa constructora do novo auditorio, o expediente sancionador aberto polo Concello contra ela, por non axustarse ás condicións asinadas no contrato de obra. O alcalde Luís Pérez Barral afirmou que dende o Concello se debe velar por cada euro público que se gasta nas súas instalacións. Estamos velando por cada euro público que se gasta nas nosas instalacións, basicamente porque sabemos que a empresa que construiu ese auditorio recibiu unhas penalizacións por parte do Concello de Ribeira por non axustarse en tempo e forma ao que pediu o contrato que asinaron no seu día, non? En ese sentido, no vindeiro pleno municipal desestimaremos as alegacións que presentaron no seu día por ese procedimento sancionador que lle abrimos por non axustarse ao contrato e imporémoslle as penalizacións que están contempladas no regulamento. Segundo o rexedor, a actuación presentou dende o seu inicio numerosas irregularidades, arrastrando un sobrecuste de prácticamente o triple do importe polo que fora presupostada inicialmente. Vemos que aquí houve unha falta de dilixencia e de eficacia por parte do goberno anterior municipal, non? Vimos que unha obra que pasou de ser orzamentada en 2,5 millóns de euros pasou a máis de 6 millóns de euros. Mentres tanto, no novo edificio continúase coas obras de instalación do equipamento escénico. A idea pasa por poder inaugurar as novas instalacións xa este verán, para disfrute de ribeirenses e visitantes. Neste momento estamos en obras para a instalación do equipamento escénico do seu auditorio principal, da súa sala principal, e despois, unha vez estea ese equipamento escénico habilitado, poderemos xa abrir esa instalación, non? O equipamento escénico require tempo porque son moitos materiais con alta tecnoloxía e medios moi innovadores que permitirán que Ribeira acolla todo tipo de certames culturais e musicais de calquera estilo, non?